Galicia, chegou o momento da verdade. Como vai a ser a Semana Santa? Diego Villaño responde. O anticiclón parece que vai a mandar. ¡Master Sol! ¡Semana Santa! ¡Anticiclón! ¡Anticiclón! Mira, yo os digo una cosa, a mí el invierno me parece que dura una barbaridad. ¿No os ha parecido larguísimo? Bueno, aquí en Galicia... ¿Qué? Tuvemos moita suerte, fixo moi bo inverno. Habéis tenido uno bueno, ¿no? Este ano tamén coa Semana Santa chega o cambio de hora, pero horario xa de verán. Na madrugada deste sábado ou domingo teremos que cambiar o reloxo, adiantalo, así que as dúas serán as 3. Nós tiñamos que ter a mesma hora que Londres, tanto rollo de que iban a arranxalo, non sei que, nada. Moito decir que os galegos nin arre, nin xo, nin para arriba, nin para baixo, nin entra, nin sai, nin para diante, nin para atrás. Sabe o que lles digo? Que os galegos imos para diante no verán e para atrás no inverno, como as estacións. Isto é Bruselas. Estamos en Bruselas ou... Sí. Confirma usted que isto é Bruselas, non? Non é Zahara de los Atunes, é Bruselas. Cal é a súa dúbida? Non é unha dúbida, señorita. Mas ben é unha reclamación, porque pareceume escoitar que non se vai cambiar máis ahora. E eu pensei que eran rumores ao principio, pero cando yo escoitei achar o moedano en Sálvame do Carnaranxa, me saltaron todas as alarmas, non? Que aquel home de ali, utilizando inteligencia artificial, sacou unha foto conmigo, así de lado. Posteriormente apareceu un vídeo onde nos bicábamos na boca. Efectivamente. E paso ese vídeo a calquera que faga un bizum importante. Mila, que está en Coruña. Mila, pasou aí que tiña o teléfono pousado? Estaba dormindo. Quedaste dormida, Mila? Levo tiempo esperando para buscar mozo, non me face descaso. Ai! Necesito un para ir bailarse amanhã. En que consiste a oferta? A ver, te los dentes todos? Primeiro quero que sea chulito, que huela bien, que vai ben limpito e que me baile ben. E despois que teña unha paquilla para poder salir por aí de viaxe o día que queira. Eu quería de 75 a 83. Llevou da la talla en todos os sentidos. Eu vou axudar a levantalo. O que se están perdendo comigo é o que perdo eu. Eu quero leválo agarradito, e el que sepa coller máis ben, que sea un poquinho coqueto e ben. Eu teño saído de traballar ás 10 da noite, despois de traballar 14 horas nun hospital e irme a 1 hora e media de aquí por unha carretera do inferno para estar coa persoa que estaba coñecendo. Y el hecho de abrirme a otra persona no es una locura, pero sí fue un acto de fuerza de voluntad que por supuesto compensó. Cogerme un vuelo de 10 horas de Madrid a Cuba. Mi novio es de allí y su familia vive allí, se fue un verano entero y pues me fui de sorpresa a verle. Ah, estás casado? Sí. Divorciase menos por eso. Promet, como cho conto, a xente divorciase menos porque non queren pagar gastos en solitario. Posiblemente, que teñen que compartir muchísimas máis cousas. Debe ser pola crisis. Vivir só, pagar a comida só, a luz só. Algúna vez pensaches en divorciarte? Claro, entonces sumas a pensión dos dous, unha pensión por un lado, outra pensión por outro lado. E con estas garras que temos montadas, peor todavía. Que che viría a ti ahora divorciarte? Todo de maravilla casada. Cando ven a primavera, a xente empeza a divorciarse. Que tragar máis. E polo menos ter cartos no peto. Sempre, ter algo, senón... E tema relacións abertas? Non sei, non diría que non nunca, non tuve ninguna ata agora. Ti terías alguna? Tiven unha sin sabelo eu. Eso fíxome moitísima gracia. Pobre, pero esos son cuernos, non? De toda a vida. Eu coñecín a unha muller, estuve con ela como 4 meses ou así, e me chega un mensaje ao Instagram do rapaz dicindo que se quería facer un trío con eles. Vas atrás. Atrás. Atrás, neno. Estos son tacos. Exactamente non sei o que leva, pero isto é droga para os animais, porque volvense loucos por ela. Con un caldeiriño desto, lévalos a donde queiras. Aquí teño a Neno, gusta moito destas lambetadas. Que a Neno lle encantan os tacos, non fai falta xuralo. De feito, despistaste un segundo e o tipo xa lle meteu o fociño ao saco.
Moitísimas grazas por este premio. Quería yo dedicar ao meu pai, que a verdad foi mexar e perdeuse isto. Abraiados quedaron todos os que onte pola noite viron un turismo escaleiras abaixo na céntrica Praza das Mercedes de Ourense. O coche chegaba ata esta línea, estaban as rodas dianteiras aquí apoiadas. Ocupantes do coche chamaron o seguro, pero o guindastre tardaba en chegar e decidiron actuar pola súa conta. Entón empezaron a chamar, empezaron a vir portugueses, e chegaron aquí como 8 ou 9 e empezaban a decir 2000 kilos, empuxámolo. Malia os riscos, eles seguiron co seu propósito. Levantaron en aire, le metieron una cosa debajo de la rueda para levantar el coche y a la segunda, con los patinazos se levantó, lo consiguieron. Por sorte, a xogada rematou ben. Non é a primeira vez que un coche acaba trancado nas escaleiras das Mercedes. Vostede é portugués e nós aquí na Unión Europea non podemos facer nada, vale? Sim, leva tempo o cambio, non? Non é que leve tempo, é que vostede naceu portugués, é portugués e vai morrer portugués. Pariu, foda-se, papo, pariu, filho da puta, não é que mais que esmona, mais que gascote, que se fodem todos os espaços. Que está dicindo? Que está dicindo? Vamos a ver, eu se quere... Que non pode que se... Escoitame unha cousiña, eu se quere podo facelo español. Gosto moito de... Eu gosto moito de... Barcelona. Case mellor ou vou pasar para Alemania, vale? Alemán. Gosto muito da Alemanha porque gosto muito da Alemanha. Que coñece usted de Alemania? Para a Alemanha conheço praias bonitas, caipirinha, é mais traje de banho, é mais tudo, mais colher, botar gel aí na cabeça, morrer para baixo, meter no país, pescoço, fago assim para baixo, Desculpa, minha nai era de Monforte. Quero ser... Usted está seguro que conoce Alemania? Alemanha, sim. Sim, sal. Sí, non? Sal. Palma. Moi ben. Palma. Escoite, sí. Vamos a proceder ao cambio. Sí. Sabe en que cidade de Alemania se quer empadronar? Já estou dizendo eu ontem. Eu quero... Palma de Mallorca. Palma é Mallorca? Palma de Mallorca. Magaluf. No, Palma de Mallorca. Mira, faga a favor e arranque por aí abaixo, anda. Vamos mañana a volver, Humberto, vamos. Marchamos para lá, el bailou por un lado e por outro. Dixen yo, mira, a 1 da mañán, espérate aquí diante do escenario. Encontrei ali unha chavala, fui hasta a cafetería para fuera, a 1 menos cuarto, o ali diante do palco. Espera, polo Manolo, espera. Chegou ali un amigo meu, dixo, que te pasa, Humberto? Aquí Manolo de Pesajeiro, vin con el para aquí para ti. Bueno, Pesajeiro xa marchou, onde vais? Me cago, pero que te home? Chámame a 1:30 da mañán, Humberto, onde estás? Dixo, estou na casa, gracias a un amigo que me dixo para cá. A ti onde estás? Estou na cama, macho. Trixo unha raparija de tu para aquí, e calilla de raparija de xente atrás. Home, por favor, Manolo. É que non tiño con que vir, veño a pé de volver. É que xente criminal, Gracias para todos. Bueno, cántale. Reunido. Voy para ello. Ahora. No sé qué está pasando, que todo está al revés, que tú ya no me besas como ayer. O movimiento. A mí me gusta moito, por exemplo, cando Bruno Mars vai un rollo así de vacilar. Un movimiento. Ao break. Breakdance. Mira, Kiko, e vinechos coa gaita. Eu vou a todos os sitios coa gaita. Entón vou che liar e vamos tocar algo xuntos, que eu trouxen a miña. Calquera día quedamos. No, hoxe, ahora. Ahora non, porque estásme retando, Susana Sibane. Era que igual che pego aí unha paliza gaiteira. Non creo, non é por nada. Exclusiva mundial, Actuando, sí, e posiblemente vai ser a primeira e posiblemente a única, Facemos preludio ou que? Prepucio, sí, veña.
Oxe, en vellos contra novos. Palabras de antes e de agora en Vigo. Si me están facendo ghosting, que creen que me están facendo a min? Darche un hostia. Bosta. Bosta. A merda da vaca. Un chimpín que? Xame a bombindo da bici. Una pañoleta. Hombre, eso es un animal. Un mono o algo. Que tal, bro? Bro. Brother. Bro que. Provocar vai me provocar usted co bastón. Pan de broa tamén. Hai pan de broa. Está bo. Ti sabes o que é unha lajareta? Uf. No. Sabría ponerlo en una frase, pero no explicar. Dime una frase. Mi amiga Nerea es una lajareta porque, bueno, ha hecho algo esta noche. ¿Un lejón? Un tejón, ¿no? Estas palabras son inventadas. Ghosting. Nin idea. Bro. Tampouco. Fomo. Tampouco. Crush. Tampouco. Que significa? Tampouco. Quen é o seu crush? No tengo ni idea. Eu podría ser o seu crush? Pues podrías. ¿Un fo de chincho? Esos son os madrileños. Los de Vigo que van a Cangas, ¿no? Os madrileños. Aura. Corona. Te che digo, xa os xurelos comen os gatos? En plan, los pececillos se los comen los gatos. ¿A los peces? ¿Que comen gatos? No, los gatos comen los peces. No. Ai, acabo de perder o fío. Ai, Dios mío, que non quería que me pasara. Non pasa nada, está todo controlado. Estás me dicindo que non hai nada para comer? Señora, pois non hai nada de nada. Pero a xente que ven aquí. Pois aquí a xente ven a facer xaxú, a disfrutar a experiencia. Xa, pero que, perdón, pero que nós temos moita fame. Sí. Pois xa está disfrutando. Ese aperitivo non lle vou cobrar. Toca. Ai, que suaviña. Non me botará o pico? Non, Hola, son Ricardo, teño 9 anos e eu vou vos enseñar a miña horta. Como faz plantación? Primeiro cortas aí. Primeiro teño un chollo, pero non sei onde anda. Perdemos o chollo. Isto fai o burato e así podo que a planta xa se meta dentro. E mira, cando van salir estes cultivos que estás plantando hoxe? En maio, junio... Que nos toca agora, a ver? Plantar as cebolas. Non hai que facer o burato tan grande, pois cando creza xa lle crece o cañoto. Antes de ir ao cole tes que vir mirar a ver se está todo en orden, eso é verdad? Sí. Que fas entonces antes de marchar? Hai de comer as galiñas. Mira, que pasa? Está moi ben, son fantásticas, son divinas, pero o que queremos é que te bañes. Non podo, Marcos, é que hai un problema, non sei nadar. Todos temos o teu Instagram e sabemos perfectamente que sabes nadar. Pero a ver... Miraron os mañitos. Os compañeiros de produción, cando queren, están atentos a todo. Pois xa está, xa. Voy preguntar a esta nena que estaba antes na auga. Como está a auga? Fía. Ah, que ben, moi fiada. Esa parte a nena, pero ela non se mete cintura para arriba. Alba, hai que levar os mañitos. Moi ben. Grande, Alba. Podes mirar para mí. É que tiño un problema que son astigmatismo. E ás veces reviraseme así un ollo. Pois sí, está confirmado que non se vai cambiar máis ahora. Está confirmado. Ben. Está confirmado pola Unión Europea, Moi vale? ben. Sí, e isto porque o decidiron. Isto decidiron un día cando se levantaron pola mañán, así con sus cojones toreros. No. No? Isto que non decidiu isto? Ben? Canta xente hai no escenario e canta xente hai a parte do escenario? Somos 23. 23 no escenario? 23. Cantantes? Cantantes? Cantantes canto, sete Tú vas cantar este ano ou non? Este ano cantas? Canto, sí. Como non cantaste os últimos anos? Os últimos anos, pero cantei, eu canto todo. Sí, canta. En total no escenario 22. 23. En total no 22 máis eu. Sí, no escenario. E en total de todo xente? En total, pois somos nesta xira, somos unhas 42 persoas. 42 personas. Wow. Trailers? 6. Vigo celebra un dos seus días máis grandes, a reconquista da cidade das tropas francesas. Pero coñecen os vigueses a súa historia? Imos comprobalo. Primeira pregunta. Quen veu conquistar Vigo? Carlomagno, Xosé Ramón Gayoso ou Napoleón Bonaparte? Magno. No Napoleón. Xosé Ramón. Xosé Ramón ten moitas habilidades como presentar o lugar, pero... Napoleón Bonaparte. Ti, non credes que a B, Xosé Ramón Gayoso? Tamén intentou uno. Napoleón Bonaparte, creo. Onde eran os tipasores? De Francia, de Portugal ou de Tomiño? No, eu pensaba que eran británicos. De Francia. Franceses.
Pois de Francia. Creo que de Tomiña, non, de Francia. Cando é o Día da Reconquista? O 25 de decembro de 1814, o 28 de marzo de 1809, o 1 de xaneiro do ano 2000. O 28 de marzo. 28. O 28 de marzo. 28 de marzo. El 28. 28, ¿no? Pois nada, agora só queda gozar da festa, ¿no? Home, claro. Por aguantar mis malos momentos y entender mis ausencias. A mi equipo, Bea Rojas y Jessica Freijó, hoy teníais que estar aquí vosotras recogiendo este mestre menú. Perdón, y gracias a de crochet que Neste tema virán bailar todos con bico. Hai unha cola que tela, pero ven con quien quieras. Noche ochentera, toda la noche entera, cógeme la cadera, agárrame la cartera ou sujétame el cubata. Odio esta canción, sinto, ¿eh? ¿Por qué? Cógeme la cadera, creo que... Creo. Cógeme la cadera, mas saúdos a bico. Saúdos, pero a moi boa canción xente. non a bailei, a verdade, eh? Sí. A mí tocou estar nese Benidorm Fest, así que... Sonou moito, sonou moito. Ahora si que iba máis cariño a canción ou non. É correcto, comprobamos. Sí, señor. Cógeme la cadera, nos tamén bailando aquí a tarde inteira, gozando. No, atrapa. Son 3.000 pesetas. Pero pesetas non teño. Entonces son Pasamos a euros. 800 euros. Canto? 800 euros. Ben ao campo. Manolo! Falta chunga! Marco! A ver se pasou algo, eh? Non é broma, É que lle faltaba unha. Quedaba chunga. Como te jodeu, Vamos a ver. A Comisión Europea encargou un estudio, vale, a un gabinete de expertos. E chegouse á conclusión de que o aforro enerxético sería ínfimo. Sería? Ínfimo. Que entendeu? Ínfimo. Pois foi o que dixen. Por eso se entendín. Na Comisión Europea temos constancia de que o cambio de hora provoca trastornos na poboación. Ajá. Dixo moitos. Como? Dixo trastornos. Dixo ínfimos. Que me entendeu? Entendinlle moitos trastornos na poboación. Isto é culpa de Jorge Mira, verdad? Pablo. É igual, xa está. Sigue o guión e xa está, veña. Vale, pois ese Ecuador non, Fede. Xa me equivoquei, veche? Xa me puxe nerviosa. Dátesme un aplauso para recuperar. Gracias. Gracias. A vosa foi elixida a mellor de España. Sí. Vale. E é unha destas dúas. Sí, non te vou dicir cuál, a ver que va. A ver, vamos deixar claro unha cousa. Se eu fallo e elijo a túa, pode ser por tres motivos. Unha, está boa? Que a túa sea moi boa. Outro, que o meu paladar seña unha mierda. Ou que a hamburguesa deste señor tampouco seña. Claro. Esta, non sei se é a mellor de España, que creo que sí, pero esta é das mellores hamburguesas que eu probei na miña vida. Se me equivoco, a outra tamén está boa, eh? Sabes? Tampouco hai... Incorrecto. Foi unha persoa que ouvidoselle comentar que seguía casado, que tiña fillos. E cando xa levamos un tempo, por outro compañeiro, pero quedaches con fulano? Sí, pero logo fulano non sigue casado. Como que casado? Falei con ele e dice, sí, eu estou casado, teño fillos. O de dicilo cando?